Nun momento tan complicado para a economía, os empresarios das comarcas do Salnés, Caldas e Barbanza únense para crear o Galicia Foro Empresarial, un espazo para intercambiar experiencias e impulsar negocios que onte tivo no Pazo da Golpelleira en Vilagarcía a súa primeira edición. Unha asociación intersectorial, un foro intersectorial, pero unha plataforma de reunir os empresarios para falar, para conocerse, para intercambiar ideas, para impulsar os negocios, pero en ningún lugar nunca é exclusivo. No foro participaron máis de 300 empresarios cuxas empresas contan cunha facturación en global de máis de 4.500 millóns de euros e dan emprego a máis de 15.000 persoas. O foro contou coa visita de Ignacio Rivera. O CEO de Hijos de Rivera compartiu a súa experiencia para axudar a outros empresarios. Creo que en el mundo de la empresa se define o eres diferente o eres más barato, ¿no? No hay mucha más estrategia que puedes hacer, ¿no? Si sabes ser más barato que los demás, juega eso, pero eso yo creo que tiene el riesgo de que siempre va a haber alguien que puede ser más barato que tú y en nuestro caso hemos buscado mucho el ser diferentes, ¿no? El intentar diferenciarnos, el intentar transmitir esa cultura, esos valores a los consumidores y bueno, por ahora pues felices, ¿no? Un dos temas tratados no foro son as posibilidades e dificultades que xorden para as empresas tras a crise sanitaria. Grandes corporaciones innovan de manera prácticamente tradicional y donde está la oportunidad real son empresas familiares que durante la crisis además se han dado cuenta que no tenían que, se han dado cuenta que han tenido que parar, han tenido que tomar decisiones que no estaban preparadas y que tienen que empezar a pensar en el futuro, ¿no? Y yo creo que eso es un momento importante. No acto tamén estivo presente o conselleiro de Economía, Empresa e Innovación. Francisco Conde destacou a importancia deste evento para incentivar a iniciativa privada, o que suporía un incremento dos postos de traballo. Todas las iniciativas creo que tienen que ser bienvenidas y en este caso de forma particular desde una comarca que tiene mucha pujanza y mucha trayectoria, mucha experiencia en el tejido empresarial, desde el Salnés, desde el Barbanza, desde Cangas, donde realmente tenemos que dar esas respuestas. Y las respuestas tienen que venir por la creación de empleo, por iniciativas que nos vinculen con el territorio y, por lo tanto, el Foro Galicia Empresarial se viene a sumar de alguna forma a este contexto de una necesaria colaboración. Os empresarios destacaron como claves para o éxito o traballo, a dixitalización e o coñecemento e a adaptación aos clientes.